Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos! Benvidos un día máis a Pulso Activo, como a sempre, moi ben acompañado cada mañán aquí dos meus compañeiros. Que tal estamos? Hola. E vos na casiña, como estades? A xente o que quere son resultados inmediatos, con pouco esforzo, sigue novas modalidades das que non ten nin idea, como pode ser hoxe é o HIIT, mañán é o CrossFit, pasado o Jairo. A mí me parecen métodas genial, todo o que sea adestrar, non mancarse, non pasarse dos límites, entrenar con cabeza. Pensan que xente que xa ten un corpazo, que se ponga a facer un día unha rutina desas, vai conseguir ese corpo. Eso non pode ser, que todo Lugo non se fixo nun día. Se queres uns resultados, tens que traballalos. Ter disciplina, ter motivación, mantela, ser constante no exercicio. Non podemos querer ter un corpazo en 30 días, eso non existe. Eso o único que nos vai a crear é frustración. Así que, quen algo quere, algo lle costa. Imos alá, imos a comenzar con un pouquillo de mobilidade articular. Imos a un lado, e imos a outro. E, bueno, teño que dicir, diante e atrás, que estábamos fora de cámaras, botando unhas risas, porque estábamos co xogo este de que prefires. E, bueno, temos aquí un especialista. Imos a ombreiros, que é Anxo, que nos fai sempre preguntas un pouco comprometidas. Así que, bueno, Anxo, eu invito a que as fagas aquí nos telespectadores. Ahora mismo non se me ocurre ninguna. Bueno, pero algunha suave, Quen se cree, Anxillo? Ahora Quen se mismo non sei que preguntar. Cambiamos. Anxo ten cada saída que é moi simpático. E despois Edi vacila o moitísimo, entón, claro. Sí, porque somos moi filosóficos todos antes de empezar as clases, pero, bueno, non é o momento de dicir do que falamos, que son cousas escatolóxicas. Pouca broma nesta clase, pouca broma. A ver, preguntas así, unha suave. Que preferides? Bailar cada vez que sona calquer tipo de música ou cantar cada vez que sona calquer canción? Pero como se fose un maleficio. Sí, como se fose un maleficio. Veña, xuntamos as mans. Supoño que Te imaginas ti a coller o pan e que está sonando a música, unha bachata, e tes que ir entrar bailando bachata. Bailar. Ui, eu cantar, sin duda. Ti cantar? Sí, eso que canto fatal, pero bailo peor, así que... Claro, de súpeto no medio dunha clase, entras ali, 5.000 persoas, sona unha canción e tú... No, non o vexo. É mellor entrar bailando a consulta do médico. Xuntamos as pernas. Pois levamos así toda a mañán, a risas. A É la que traballa de celadora, quen habería aí no hospital. É o que non se pode emitir. É a alegría que eso transmite. Oh, me vai, Bueno, eu por prefiro favor. bailar, porque entras, Verdad? bueno, pues a música é alegría, non? Entras bailando, pues cambia o estado de ánimo. Cambiamos, Sí. Aí quiso desto de moi cantar, si que xa non, porque entón xa, se chove en Galicia, pois Imagina Santiago grazas a ti, Edi. tamén, xa te digo eu. Aquí onde me vedes eu xa cantei, Cuidado, Bueno, boe. Bueno, Pulsos nocellos. Pero como un cantamañás. Escutade o luar e xa veredes a... antes do autotune ou despois? Cara dentro. Pois eu, por levar a contraria, como sempre estou a bailar, se escoito música o normal e que cante. A mí pongo de pé. Oye, que raro que te queiras ti, levar a Estrella? contraria, non? Eso con unha cousa que leva a outra, Hacia dentro. Que cantar sin bailar tira unha cousa da outra. Bueno, Pero é un maleficio. Unha pregunta, é como se chama a cantar mentres bailas? Porque isto era un nombre. Cantar metas bailes, facer un musical. Non, o sea, mentres bailas, Efectivamente. cando Se cantamos... cantas e bailas, faz un musical. Quero que como me na ducha. respondades a eso nas nosas redes sociais. Como se chama o de cantar musical. mentres bailas? Facer un musical. Non me refiro a unha Ai, película, eu nada, sigo non me aquí no refiro a quecemento. eso. Refírome ao verbo, como é ese verbo, concretamente. Bueno, deixámonos de contos e imos a pasar ao quecemento, vale? Para esta sesión o que necesitamos son gomas elásticas e unha esteira. Así que veña, collo que comezamos. Pois mira, sí, empezamos falando de bailar e cantar e quen ia decir que unha bailarina ia decir cantar. Pois sí. Casi que prefiero cantar, porque fago as dúas cousas fatal, pero bueno, pues, polo menos teño cantado algunha vez por aí en algún karaoke e bailado non teño bailado na vida.
En canto a bailar e cantar, eu diante do espello dou uns concertos con coreografías moi bons. Ben, imos a empezar o quecemento, collemos a goma, estendemos os brazos. Nesta altura o que imos a facer unha rotación a un lado, volvo ao centro e cambio cara a outro. Acompañamos ca mirada, vale? A esa man que vai cara atrás, eso é. De todas maneiras, as preguntas de antes non eran tan... Non, Sinxelas, foi moi eh? suave, estas preguntas foron moi suaves. Hai nas peores, decía. Veña, Anxo, dalle. Lánzate, home. No, home, eu que sei, eu fago preguntas como queres máis, de tenis ou de zapatos. Sí ou sí. E última. Vale, moi ben. Agora, imos a facer agachamento. Collemos, pisamos no centro. Imos a coller aquí as gomas. Epa, imos a facer agachamento. Mantemos tensión as gomas, o cuiño hacia atrás, e onllos que non sobrepasen a punta dos pés. Imos a traballar todo o corpiño como a sempre. A manternos aí en forma, últimos segundiños. Moi ben, e agora vou a quedar abaixo e vou a manter aquí en isométrico, vale? Espera, 30 espera. segundos, veña, ánimo. Déxame Mira, colocar. pero que lle faz promoción os isométricos ou algo. Aguantamos e apretamos o cuiño. Espalda, cara, aí, espalda recta. Ocupa atrás, sentamos nesa cadeira imaginaria. En Vigo dentro. Xa sabedes todo, xa sobro aquí. Eu podía ir para atrás solo a mirar para vos como facedes, Xa, Xa, xa. xa. Podíamos te mandar nós tamén, Tamén, tamén. Tiñamos que parar nalgúnha, non Últimos todas para ver. segundos. Para ver como fai o profe. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Bueno, eu sí que é verdade que, como me gusta facer deporte, gustame moverme, son unha persoa inquieta, probei diferentes cousas, pois mira, fixen crossfit, de feito eu formeime en pilates. Ahora está de moda running, pero que é correr de toda a vida, pois hai a veces que vou correr, calistenia, que creo que tamén sempre se fixo, pero ahora dáselle un nombre e, bueno, fago unha vez á semana. Imos a traballar agora na esteira, vale? Levamos a gomiña e imos aí, nos colocamos boca arriba. E imos a colocar a goma aquí, encima da cadeira. E imos a presionar cas mans, cara ao chan, imos a facer o ponte de glúteo, que xa fixemos en máis ocasións, talóns cerca dos glúteos, pés separados a anchura das cadeiras, collo aire, exhalo, apreto glúteos e subo, vale? Envigo cara adentro, manteño as palmas da man no chan, subimos e imos apoiando vértebra a vértebra ao baixar e subo, eso é. Imos a facer aí 10 repeticións. Cantas van? 10. Cuidado, non? 5, non? 6 con esta, pode ser. Non sei, estaba outra cousa eu. Sabía Dios que estabas pensando. Nalgúna das cousas que dixeste antes. Sabe Dios. Veña, quédanos 3. Seguro que eran tenis en vez de zapatos. 2 máis. Como que 3? Como que 3? Quedaba unha. E última, imos a manter arriba, imos a aguantar aí. 3 respiracións profundas. Unha, apretamos ben os glúteos, pelve cara arriba. 2, 9 máis arriba. E 3, moi ben, baixamos. Levamos xonllos cara a nós. Agarramos aí, pegamos aí unha masaxe nas cervicais, pero na zona lumbar. Baixamos e agora imos a facer o mesmo exercicio, pero só cunha perna, vale? Entón, pasamos a gomiña detrás da planta do pé, a perna estirada cara arriba, presionamos aí, tensamos a goma. A ver, estrelliña, eso é, vale. Entón, aquí, apuntando cara arriba, a perna que está apoiado, o pé que está apoiado, talón cerca do glúteo, a espalda ben apoiada no chan, collemos aire e exhalo. Elevo. Volvo apoyando. E subo. 3. 4.
5. Ánimo. 6. Manteño a planta do pé ben apoiada, 7. 8. 9. E última. E 10. 10. Dios, como me Moi tira ben. este. Tira dos isquiotibiais, verdad? Eu non sei Aquí atrás. Non sei como se chama eso, pero tírame de todo. Pois a ponte de glúteo cunha perna, a min, eu penso que levantei isto do chan, porque me estaba custando un montón. O problema é que cando tiras da perna para arriba, claro, ou trabas moi ben as mans, ou escapan as gomas, ou eche un pouco máis difícil subir. Que si unha perna, que si levanto o cu, que si apreta o abdome, que... Basta. Veña, cambiamos de perna, seguimos a traballar, estamos a facelo moi ben, collemos aire e soltamos arriba. Volvo abaixo, apoiando vértebras. Eso é, apoio ben a espaldiña. 3. 4. 5. Cada vez que subo, envigo cara adentro. 6. 7, ánimo, 3 máis. 8. 9. E unha última. E 10. Recollemos. A min hoxe, a clase de hoxe, costoume todo. Non che vou decir que non, porque costoume todo. O que estaba desexando que acabase, debe ser que estou cargada do resto de entreos de adestramentos da semana. Estaba destruída. Destruída. Entón, pasamos a goma detrás do pé, da planta do pé, flexionamos unha perna, estendemos a outra, e aquí o que imos a facer é simplemente elevar a perna que está estirada, vale? Collemos aire e exhalo, elevo, e o que facemos é a punta do pé, cando chega arriba, mira cara a nós, vale? Baixamos, e ao subir, a punta de pé mira cara a nós. Manteño as mans no chan. Vale. Vale. Baixo ca punta do pé mirando cara abaixo e ao volver, a punta do pé mira cara a nós. Van 5. Van 6. 7, 8, 9 e 10. Cambiamos de perna. Mesmo exercicio. Collemos aire abaixo e soltamos ao subir. Eso é. Van 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Relaxamos. Efectivamente, sí, na ponte do glúteo había que coordinar a perna cas maos, pero foi un exercicio fácil. E agora, o que imos a facer é o exercicio que lle chamamos o zen, vale? Xo fixemos máis veces, que era o de mover os brazos, axitar aí. Entón, ca goma, o que imos a facer é colócome nesta posición, vale? Coloco a goma debaixo dos xeonllos. Collo a goma nunha parte que este tensa, tensamos aí, separo a parte superior da espalda, pego ben a zona lumbar no chan, activo o core, miro cara ao embigo e o que vamos a facer son 100 movimentos de brazos, vale? Collemos aire e exhalamos 5 exhalacións. E 5 inhalacións. Respiracións cortas. Eso é.
Veña, que vamos por 50. Quédanos 20. E últimas 10. Moi ben, recollemos xeonllos cara nós, relaxamos. Bueno, o 100 con goma faixe máis tirante. Sí. Pero bueno, de eso se trata, non de engadir un pouco de dificultade da resistencia da goma. Estades moi caladiños, Estamos reventados. Que preferides? Veña, solta algo, veña. Marchar ahora ou non vir mañá? Ambalar duer non se pode. Vale. Ben, ahora imos a pasar a goma detrás das dúas plantas dos pés. Ben, nesta posición. E o que imos a facer é flexión e extensión, vale? Manteño a zona lumbar sempre apoiada. Flexiono as pernas e estendo, de acordo? Estamos. Ben, comezamos en posición flexionado, collemos aire e exhalamos, Estirando. Flexiono. Estendo, ben. Zona lumbar. Ben apoiada e activando o core, vale? Envío cara adentro, van 4. Van 5. 6. Que pasou, Estrella? 7. Están travesas esas gomas. Daí non pasa. 9. O ataque das gomas. E 10. Recollemos. relaxamos. É o título dunha película, O ataque das gomas asesinas. Non pasou nada. Eu lembrome de cando éramos pequenas que saltábamos a goma e tamén algunha vez dábanos un latigazo, pero non pasaba nada, non pasou a maiores. Ímonos a colocar ahora boca abaixo, xa para acabar. Imos a facer a táboa. Imos a colocar a goma aquí na zona das escápulas. Era xusto o que máis me apetecía, verdad? Tal cual, verdad? Eso sabía, Imos deixarlle claro a todo mundo que a retranca galega neste programa, creo, porque... Moi ben, e o que imos a facer é, imos a facer a táboa, imos a tensar aquí a goma, no? Que nos faga de resistencia, pero para darlle un poquinho máis de intensidade, imos a facer unha protracción das escápulas, vale? Entón, isto é a retracción, xuntando escápulas, protracción, separándoas, vale? Entón, mantendo aí a actividade aí na zona alta do lombo, aí nas escápulas, imos aguantar 30 segundiños, vale? Estamos? Vamos. Aí, veña. Colocámonos, facemos protracción, separando os omóplatos aí e mantemos 30 segundiños. Vixiamos ese cu, un poquinho máis abaixo, Noemi, eso é. As mans, Noemi, colocas debaixo dos ombreiros, eso. Moi ben, facemos ben esa protracción, eso. Últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1, perfecto. Xonllos ao chan, deixamos as gomas, relaxamos atrás, moi bo traballo, Xentiña, aguantamos aí. Imos ir agora, xonllo cara adiante, estirando o glúteo. Que tal a sesión? Ben, ben. Ben. Que che pasaba cas gomas, Estrella? Que se rebelaron. Rebelaban, atacáronme. Pero puiden eu, Xa vin. Eu creo que hoxe ata as gomas se escacharon da risa. Cambiamos, sí. Ai, non é a primeira vez que nunha clase destas as gomas xa están en mal estado e pégache un latigazo aí Saca. no cu. Ai, a min unha vez rompeume unha e deixoume marca. Home, isto ao final Eu é... conozco a un que perdeu un ollo, Un amigo dun amigo. No, en serio. Pero facendo este exercicio? A goma que se lle soltou, sí. Bueno, a iso non me lo podedes tomar moi en serio porque... Co graciosa que era a clase que dramática rematou. Moi ben, imos despaciño, colocarnos de pé. Como un virollo. Que drama! De repente,
E damos por finalizado unha clase máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán. Mantén o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, vale? O corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Sí, señor. Matador, matadora.